Pleno bronco en Ribeira. Os concelleiros do PP acabaron abandonando a sesión denunciando o que consideran faltas de respecto do Executivo local. O detonante foron unhas declaracións do alcalde sobre o traballo na Consellería do Mar da voceira dos populares. Que tal, saudos? Os populares aproveitaron o acontecido no pleno para acusar o goberno local de menosprezar sistemáticamente a oposición. De contado, escoitamos as declaracións de uns e de outros. Antes, titulares. O BNG presenta unha batería de emendas aos orzamentos da Xunta para as comarcas de Muros e Noia están cifradas nuns 26 millóns de euros. A través delas, os nacionalistas pretenden paliar as necesidades dos veciños destas dúas comarcas para eles novamente esquecidas nos presupostos do goberno galego. O Concello de Meis pon a punto a vía que une os lugares do Batán e Couso. Trátase dun treito de 2 kilómetros. A actuación tivo un custo de 70.000 euros financiado ao 100% a través do Plan Marco da Xunta. A alcaldesa meisina salienta a importancia de presentar bons proxectos para conseguir fondos para actuacións como esta sen que teñan impacto nas arcas municipais. Sanxenxo celebra o 20 aniversario do seu centro de día. Na xornada participaron moitos usuarios e os seus familiares. Tamén asistiu o alcalde e a conselleira de Política Social da Xunta. Fabiola García puxo este centro como exemplo dun servizo pensado para garantir o benestar das persoas maiores. O Teatro Principal de Pontevedra acolle o acto de anuncio dos nomeados aos Premios Feroz 2025. É a primeira vez que este acto se celebra aberto ao público. Correu a cargo dos actores Álvaro Rico e Clara Galle. As obras favoritas en cine e televisión son Casa en Llamas, de Dani de la Orden, e Querer, de Alauda Ruiz de Azúa, respectivamente. Contan con 8 e 7 nomeamentos cada unha. Esta mañá presentábase oficialmente unha nova edición da Simpson 10K. A carreira incluída no calendario oficial de probas da Federación Galega de Atletismo terá lugar o vindeiro domingo 22 de decembro. A día de hoxe, a falta de varias semanas pro peche das inscricións, xa hai preto de 1.400 persoas anotadas. Con todo isto moito máis, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Corporación Municipal de Ribeira aproba a concesión da medalla de ouro á Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño. Foi no transcurso dun pleno extraordinario onde a unanimidade foi a tónica dominante. Non así a sesión ordinaria celebrada a continuación na que un desencontro entre o alcalde e a voceira do PP motivou que os edís populares acabasen abandonando o pleno. O bo entendemento do que fixeron gala os grupos da Corporación de Ribeira no pleno extraordinario celebrado a pasada tarde non facía presaxear o desenlace da sesión ordinaria de novembro celebrada xusto a continuación. No primeiro saiu adiante o acordo para conceder a medalla de ouro á Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño, proposto polo PP. Aínda que os grupos de goberno reprocharon aos populares non ter consensuado previamente a iniciativa para promovela en conxunto, todos os grupos votaron a favor, a excepción do edil Fernando Abraldes, que se abstivo por formar parte do cabildo da entidade. Esta boa tónica nada tivo que ver co pleno ordinario celebrado a continuación, que acabou cos populares abandonando a sesión durante o debate dunha moción presentada por eles sobre os bonos comercio. O detonante desta reacción foi un comentario do alcalde sobre a voceira popular. A señora San Pedro, de que traballa neste momento? Ten unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao conselleiro do Mar. Por tanto, é que non sei que nos estén acusando a nós de dicir de que estamos na foto cando a portavoz do Partido Popular o único que ten é unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao conselleiro do Mar. Por favor, iso había que facelo mirar. Por favor, señora Barreiro. Non vou admitir improperios así. Señora Barreiro ten unha chamada á orde. Ben. Bueno, pois vostedes están facendo político. Vale. Van a facer vostedes ese número. Moi ben. Perfecto. Perfecto. Moi ben, moi ben. Se vostedes son incapaces a respetar
moi ben. Se vostedes son incapaces a respetar iso... Por favor, non entren en diálogo. Deixen, por favor, se queren marchar, poden facelo, pero por favor, deixen, por favor, señor Vidal. Moi ben. Bueno, logo de abandonar o pleno, os concelleiros do PP comparecían para explicar a súa postura. Cualificaron as palabras do alcalde como unha falta de respecto e que din que van na liña do menosprezo sistemático o que somete a oposición. Din os populares que non é esta a única falla de respecto por parte do Executivo o que acusan de menosprezar sistemáticamente a oposición. Dende logo, nós non imos a consentir que se nos falte ao respeto nin como grupo municipal, nin a nivel particular a ningún de nós. Creo que xa levamos aguantado moito e creo que non vamos a soportar pois que nos estén ninguneando pleno tras pleno, mes tras mes en cantidade de intervencións. Dende logo tamén creemos que debemos facelo polos 5.179 votantes que tivemos nas eleccións do ano 2023. Ademais de borrar o seu rastro dos perfis oficiais do Concello, acusan o Executivo de falla de diálogo e transparencia, sen convocar apenas xuntas de voceiros no que vai de legislatura. E o que non vamos a consentir son episodios como o que tivemos que vivir o día da inauguración do módulo de atletismo, no que os concelleiros do Grupo Municipal Popular se situaban para sacar a foto de familia e o responsable de comunicación do Concello lles dixo que se retiraran, por favor, que tiña órdenes de que eles non aparecesen na foto. Vale, eso non se pode consentir cando estamos falando dun acto institucional, onde estamos falando de xente que pertence a unha corporación municipal. De logo, se o alcalde quer dar esa imaxe de democrático, o que demostra é todo o contrario. Non vamos a consentir que se lle bote de ningunha foto institucional aos nosos concelleiros. Creo que é algo que temos que defender. Creo que somos 10 concelleiros e creo que merecemos o respeto e os ribeirenses que nos votaron merecen o respeto por parte de un equipo de goberno que se crea ademais o máis democrático do mundo mundial. Polo tanto, non vamos a consentir eso. Ao igual que queremos denunciar o uso absolutamente partidista que se fai das redes sociales municipales, das que nos eliminan todo rastro de vida. Entenden que este xeito de proceder nada ten que ver coa participación cidadá da que din tanto presume o Executivo. O BNG presenta emendas aos orzamentos da Xunta para 2025 para as comarcas de Muros e Noia por un valor de 26 millóns de euros. A través delas, os nacionalistas pretenden paliar as necesidades dos veciños destas dúas comarcas, para eles novamente esquecidas nos presupostos do goberno galego. O Bloque Nacionalista Galego presentou esta mañá as emendas que o seu grupo parlamentario levará a vindeira semana a sesión de debate dos orzamentos da Xunta para 2025, referidas ás comarcas de Muros e Noia, e que os nacionalistas cifran nuns 26 millóns de euros. Para a deputada Rosana Pérez, no documento seguen a obviarse actuacións reivindicadas dende hai anos polo BNG. É o caso do saneamento integral da ría, reclamando actuacións puntuais en Outes, Noia e Muros. A preocupación pola perda da produtividade do marisqueo tamén é algo que lles preocupa. É un problema que temos, é un problema grave ao que a Xunta non se dá enfrontado. Bueno, pois nós aquí, e quero destacalo porque hai unha emenda que introducimos por primeira vez que a nós xa nos parece fundamental, non só fundamental, sino tamén urxente, que é un programa xenérico de todas as rías galegas, para todas as rías galegas, que se chama, ou que nós lle chamamos, o programa Inves Rías 2025-2030, que para o ano 2025 dotamos con máis de 3 millóns de euros. En materia de infraestructuras viarias reclaman melloras na C550, o seu paso por Outes, municipio no que piden tamén a reforma da avenida de Fisterra. Outra das solicitudes garda relación coa mellora da conexión de San Lázaro, en Noia, sen esquecer tampouco un maior investimento para a conversión do corredor Brión-Noia en autovía. O Partido Popular leva prometendo ese desdobramento desde o ano 2009, desde o ano no que chegou ao goberno da Xunta. Ben, 15 anos despois estamos exactamente na mesma. Non hai absolutamente nada, máis que dotacións moi pequenas durante os últimos anos de cartos para actuacións no desdobramento, proxecto, etc., que nunca se chegaron a facer. Este ano
hai unha dotación por parte da Xunta de Galicia de 4 millóns de euros que nós propoñemos que se duplique e, polo tanto, presentamos unha emenda de outros 4 millóns porque nós entendemos que xa non se pode agardar máis. Os nacionalistas insisten tamén na necesidade de crear unha liña de bus que vertebre estas dúas comarcas, mellorando tamén a conectividade con Santiago. Outras das súas demandas están referidas á modernización da etapa de Noia, a construción do Parque Empresarial de Porto do Son ou unha maior aposta pola mancomunidade Serra do Barbanza. En materia social piden tamén a mellora do Centro de Saúde de Porto do Son, unha maior aposta pola vivenda pública, a elaboración do proxecto para unha residencia de maiores en Outes ou a construción da tan ansiada gardería municipal en Noia. En canto ao eido deportivo, os nacionalistas reclaman tamén a ampliación do complexo deportivo municipal e o arranxo da cuberta do pabillón polideportivo de Santa Irene, en Porto do Son, e a reposición do céspede do campo de fútbol de Cabanetán, no concello de Lousame. A Xunta cometerá tarefas de mantemento e conservación en 5 ríos de Outes. Durante os vindeiros 3 meses, técnicos de Augas de Galicia actuarán en preto de 12 km de cauces fluviais deste termo municipal. Os traballos consistirán na retirada de árbores caídas e biomasa que entorpeza as canles fluviais, supoñendo un risco de atasco, así como a roza puntual de arbustos nas marxes dos ríos. Os treitos sinalados para as intervencións nos ríos Entins, Outes, Rial, Vendimón e un regato de San Xoán de Ró están catalogados como zonas de alto risco potencial de inundación, polo que se pretende previr futuros desbordamentos. Como víamos en titulares, o Concello de Meis pon a punto a vía que une os lugares do Batán e Couso. Trátase dun treito de 2 km. A actuación tivo un custo de 70.000 euros financiados ao 100% a través do Plan Marco da Xunta. A alcaldesa meisina salienta a importancia de presentar bons proxectos para conseguir fondos para actuacións como esta, sen que teñan impacto nas arcas municipais. Trátase dunha actuación moi demandada polos veciños da zona polo mal estado no que se atopaba a vía. É a pista que une o lugar do Batán con Couso, entre as parroquias de San Martiño e Armenteira. Un vial que precisaba ser arranxado, estaba moi deteriorado. Por aquí pasa o autobús para recoller os nenos do transporte escolar e a verdade que, cada ano temos que priorizar as vías que están en peor estado, pero esta era unha que o demandaba a xente desde fai moito tempo e decidimos invertir aquí. E, era unha obra moi demandada, primeiro porque este camiño, este vial é moi transitado, como decía, porque une 2 núcleos de población e tamén é o vial que se atravesa cando se fai a ruta da Pedra da Auga. Hai unha zona no que remata a ruta, se cruza un vial e continúa a ruta, na parte máis alta, e é concretamente este vial. A actuación foi financiado ao 100% a través do Plan Marco da Xunta. O Concello só ten que asumir o IBE do importe. O custe foron 70.500 euros, o que custou esta obra, que foi repoñer todo o asfalto, pintado. Hai unha zona que atravesa o río e que se repuxo o balaustrado que protexe a estrada do río. A alcaldesa pon en valor o traballo do equipo de goberno a hora de presentar proxectos como este para captar fondos doutras administracións. O bo de todo isto, que creo que isto é o positivo dunha xestión, é acadar as subvencións, ter unha boa puntuación, presentar bons proxectos, porque iso teñen que saber os veciños que se fai unha obra que lles beneficia sin que vaya ás súas arcas municipais. E isto é un exemplo. O ano pasado invertimos o Plan Marco en 2 parroquias, en Paradela e en San Martiño, e este ano decidimos invertir o 100% aquí, en este vial que une 2 parroquias. Unha mellora que, por certo, tamén vai repercutir na seguridade das persoas que fagan a ruta da Pedreauga atravesada nun punto por este camiño. Nese lugar sinalouse un cruce para os peóns. Ademais de ser máis visibles para os condutores, os camiñantes poderán seguir a ruta sen ningunha complicación grazas á nova sinalización. E o Concello de Meis denuncia o roubo do enreixado de peche da depuradora de Lantañón. A alcaldesa fai un chamamento á veciñanza a que informe de calquera dato que poida ser de utilidade. O Concello xa deu conta dos feitos á Garda Civil e tramitou unha denuncia. Alguén había roubado casi todo o peche da depuradora, toda a parte de ferro, de malla electrosoldada, solamente deixaron un lateral e os postes. Xa desde o Concello se está tramitando agora mesmo a correspondente denuncia, xa se dou parte á Garda Civil, que tamén estivo por ali, e tamén facemos un chamamento por se algún veciño da zona veu ou escoitou algo durante a noite e ten algún dato que facilitar, que yo traslade ou ben ao Concello ou ben á Garda Civil.
A verdade, ese tipo de cuestións, pois, ao final, o que fan redundar en persuicio de todos os veciños, porque agora o Concello vai a ter que comprar un novo peche, vai a ter que instalalo, e seguramente esos cartos pois habería a que adicalos, non? Este tipo de cuestións eu creo que tamén son moi positivos que o sepa a xente, porque ao final son cousas que nos van ás arcas municipais. Bueno, Casa en Llamas e Querer lideran os nomeamentos pros Premios Feroz 2025 que se van entregar en xaneiro na cidade de Pontevedra. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Seguimos aquí nas Novas en Canal Rías Baixas. A Sanxenxo celebra o 20 aniversario do seu centro de día. Na xornada participaron moitos usuarios e tamén os seus familiares. Tamén asistiu o alcalde e a conselleira de Política Social da Xunta. Fabiola García puxo este centro como exemplo dun servizo pensado para garantir o benestar das persoas maiores. 20 anos non se fan todos os días e por iso o Concello de Sanxenxo festexou por todo o alto o aniversario do seu centro de día. O grupo de goberno encabezado polo alcalde e a conselleira de Política Social visitaron as instalacións. Alí compartiron un anaco completo de 80 usuarios que se benefician deste servizo. Aquí ofrécese atención, terapias e cuidados durante 8 horas ao día. Despois, todos os usuarios, os familiares e autoridades participaron nun acto que arrancou coa proxección dun vídeo onde son os propios maiores os que relatan as súas vivencias neste centro de día. O alcalde, pola súa banda, reafirmaba esta mañá o compromiso do Concello cos servizos sociais. Visiblemente emocionado, salientaba todo o conseguido en materia de benestar no municipio dende hai 2 décadas. Este centro de día non naceu porque eu tuvera unha idea naquel ano 2000-2003 como alcalde, senón porque personas que hoxe xa non están con nós foron os que me dixeron que debemos de coidar a que nos coidaron. Polo tanto, eu estou orgulloso que un dos pilares fundamentales da nosa política social sea o coidar os nosos maiores. Lembrou que por este centro nos últimos 20 anos pasaron maiores de 350 familias. Por este centro, nestes últimos 20 anos, beneficiáronse del, por decirlo de alguma maneira, que se beneficiaron máis de 350 familias. Neste momentos, 80 delas disfrutan do centro de día. E o malo é que non me gusta que temos lista de espera, porque damos servicio tamén a outros concellos. Por lo tanto, quero che agradecer, conselleira, e pedirche que non te olvides nunca dos maiores e que non te olvides de Sanxenxo. A conselleira de Política Social felicitou o Concello por contar cunhas instalacións como as deste centro de día e dar resposta ás necesidades dos maiores da vila e doutros puntos da comarca. O valor que lle pode dar un goberno, unha corporación municipal, a continuar coidando, como decía moi ben o alcalde, a coidando de quenes coidaron de nós, os nosos pais, os nosos avós. Porque cando lle preguntamos a unha persona, mire, vostede onde quere pasar esa nova etapa da súa vida, cando se jubila, cando é dependente, a maioría da xente nos di, eu quero quedar na miña casa e cerca da miña casa, cerca dos meus seres queridos. Por eso non hai nada mellor que contar con centros de día, con servicios de atención aos maiores preto ou cerca de onde as persoas maiores vivan. Na súa oferta, este centro de día inclúe distintos servicios destinados ás persoas usuarias como pode ser a terapia ocupacional, educación social, fisioterapia, animación sociocultural, enfermería, comedor ou transporte. E moita expectación hoxe en Sanxenxo pola apertura do novo Gadis. O centro inaugurouse esta mañá cun ir e vir de curiosos e clientes desexosos por coñecer estas novas instalacións. Están situadas no Vinquiño. Trátase dun espazo de case 2.000 metros cadrados. Ademais, dispón dun aparcadoiro de máis de 160 prazas de balde para a clientela. Dende a compañía poñen en valor a comodidade destas novas instalacións, así como a súa ampla oferta con máis de 10.000 produtos diferentes. Ademais, todas as persoas que fagan as súas compras alí poderán participar nun sorteo dun teléfono, unha aspiradora ou unha videoconsola. Trátase dunha promoción de apertura na que poderá participar a clientela que faga as súas compras ata o vindeiro 11 de decembro. Este novo Gadis ten un horario continuo de 9 da mañá a 9:30 da noite, de luns a sábado. O seu equipo está formado por 39 profesionais.
As adegas da denominación de orixe Rías Baixas están a aproveitar estes meses de certa tranquilidade no campo para facer balance. A vendima deixou bo sabor de boca. Dos 42 millóns de kilos de uva vendimados, case 4 recolleronse na subzona do Rosal. Foron menos que no 2023, pero a calidade da uva mantén as expectativas moi elevadas, algo que fai que adegas como Lagar de Fornelos, no concello do Rosal, reforcen a súa aposta polos viños de Garda. Dos 42 millóns de kilos de uva que a denominación de orixe Rías Baixas vendimou neste 2024, case 4 millóns recolléronse na subzona do Rosal. Aquí a colleita transcorreu de xeito tranquilo, cunha chuvia que respectou os traballos. O primer día que tiñamos planificado comenzar a vendima, pois hubo algo de chuvia, pero logo foi unha vendima moi cómoda, o sea, que non choveu durante toda a vendima, e o período se prolongou de sequía, pero iso te permite facer os traballos organizando todo con calma e facéndollos, escollendo as diferentes variedades, as diferentes calidades, pois dependendo como se iba madurando e póndose no momento óptimo de vendimala. En Lagar de Fornelos, a vendima permitiu poñer o broche a unha campaña con certos sobresaltos no campo, pero asegura o seu responsable Ángel Suárez na liña que marca a viticultura nas Rías Baixas. Dependemos moito do tempo, pero estamos nunha zona máis que climatolóxicamente é bastante complicada, sobre todo porque se conxugan unhas temperaturas altas con humedade, co cual, se non é por unha cousa por outra, sempre temos que loitar contra esos problemas de enfermedades de fungos e tamén de insectos e virus, tamén hai problemas. Entonces, todos os anos se problemitas. Este ano, pois, sí que foi especialmente un poquinho máis duro que outros anos, pero bueno, máis ou menos. Nesta adega do Rosal, a vendima foi inferior a do 2023 en canto a cantidade, non así no que a calidade se refire. De feito, as expectativas son moi elevadas para os viños desta anada 2024. Ten como máis potencia, non? Máis, quizá tamén esa baixada en xeral de produción e logo as condicións climáticas que influyen moito de certa sequía, pois faen os viños máis concentrados e máis potentes. O sea, a verdade que os viños que estamos catando despois das fermentacións para facer os tipos, estamos encontrando que estamos sorprendidos gratamente porque teñen unha calidad moi boa. Agora os mostos agardan na adega o seu momento óptimo para sair ao mercado. En Lagar de Fornelos elabóranse dúas marcas, Lagar de Cervera, un albariño 100%, e Pazo de Seoane Rosal, elaborado co cupage característico desta subzona. Ademais do albariño, que segue sendo, digamos, a variedade que lle vai a dar a estrutura ao viño, que é moi importante, se utilizan outras como a Loureiro, chamada na nosa zona Marqués, a Treixadura, e logo unha que é prácticamente exclusiva da nosa zona, tamén no norte de Portugal, que é o Caíño Branco, que se está recuperando e ten moitísimo potencial, porque tamén é unha variedade que tamén ten moito nervio e moita potencia, non? Suárez apunta que o 90% da produción de Lagar de Fornelos centrase no monovarietal albariño, pero nese 10% restante, xunto ao Rosal, Pazo de Seoane, conviven novas elaboracións nas que está a traballar a adega, os viños de Garda. Está clarísimo que o albariño e o viño Rosal é unha variedade, o sea, son os viños que compaxinan, que acompañan moi ben os mariscos e os pescados e tales, se disfrutan, pero estes viños de Guarda pois te abre un abanico e ademais está tendo unha aceptación bonísima por parte dos prescriptores e do público en xeral. Nesta aposta, esta adega do Rosal traballa para atopar a fórmula que permita que esta evolución dos viños se dé aproveitando todo o seu potencial. Sempre guardamos un cementerio na adega porque temos viños de fai anos, pero é que esos viños que, ainda que están moi bons, non se facían pensando en esa evolución e que se iban a consumir dentro de 8 ou 10 anos ou 5 anos, pero que agora o que estamos facendo é, en moitas adegas, elaborando para que esos viños estén no momento óptimo de consumo dentro de varios anos, non? E o albariño é unha variedade impresionante para iso. Avanzar nesta produción de viños de Garda é un dos camiños recollidos no Plan Director do Consello Regulador da DO Rías Baixas de cara ao ano 2030 para manter o seu éxito e conseguir o obxectivo de duplicar o valor deste selo de calidade. Iso sí, sendo fiel o seu arraigo no territorio. Que sea beneficioso para todo, porque vexo que o que é a enoloxía e o que é as bodegas e todo iso, toda a importancia que ten para o entorno, para as persoas, de que podamos traballar donde nacemos e que teña esa aceptación tan boa no resto do mundo.
Este domingo arranca unha nova edición da campaña de Nadal Caramiñas na Pobra. Para participar, tan só é preciso compartir en redes unha foto nalgún recuncho do municipio decorado con motivos navideños. Os que o fagan entrarán no sorteo de 200 euros diarios e unha viaxe a Disney. Tras o éxito da pasada edición, a Pobra volve poñer en circulación as caramiñas na campaña de Nadal que dará comezo o 1 de decembro. Este ano vamos a repetila igual, vais a iniciar o 1 de decembro ata xa o 6 de xaneiro e a campaña pois vamos poñer en circulación do 1 ao 31 200 caramiñas diarias, 200 euros para que despois se podan gastar en calquer establecemento adherido, maioritariamente, comercial. Para participar tan só é preciso tomar unha foto en algún recuncho de Nadal do Concello e compartilo en Instagram etiquetando a conta Caramiñas na Pobra. O que teñen que facer é moi sinxelo, sacarse unha fotografía en calquera dos recunchos que van estar do Nadal, que van estar colocados ao longo da vila, subindo nunha historia de Instagram e nomeando a conta Caramiñas na Pobra. Cada xoves vanse dar a coñecer os gañadores e gañadoras da semana anterior e as caramiñas vanse entregar os sábados aquí no Fogar do Nadal, na Casa Mariñeira, entre as 10 e a 1 da tarde. Os titulares de contas privadas que non desexen facer públicas as súas fotos poden realizar unha captura e enviala a conta Caramiñas na Pobra. Ademais, o sorteo diario dun vale de 200 euros haberá un premio estrela, a viaxe a Disney que cada ano patrocina con Galsa. Patrocinamos un premio, unha viaxe a Disney xa desde hai uns anos para 4 persoas, 2 adultos e 2 nenos, valorado en 2.400 euros. E nada, as persoas agraciadas poderán disfrutar a viaxe na data que les elixan, así que nada, esperamos que haya moitos participantes para que o agraciado poida desfrutar despois a partir de xaneiro, que é o día 5, o día de Reis. Xa queda menos para a celebración da gala dos premios Feroz en Pontevedra e a cidade continúa abrindo boca de cara a esta gran cita. Hoxe o Teatro Principal acolleu o acto de anuncio dos nomeados aos premios que correu a cargo dos actores Álvaro Rico e Clara Galle. É a primeira vez que este acto se celebra aberto ao público. Este acto se fai por primeira vez aberto ao público, algo que afonda nesa idea de facer que estes galardóns sexan indistinguibles entre os organizadores do Feroz e a cidade de Pontevedra. Só podo repetir o feliz que estamos de ser a primeira cidade galega que acolle estes premios e tamén amosar orgullo e ledicia ao ver como as distintas actividades previas a esta gala dos Feroz están a resultar dun éxito absoluto. Y luego, sobre todo, queremos dar las gracias porque sois la ciudadanía más cinéfila que hemos conocido. Habéis estado acudiendo a estas previas que hemos hecho de los Feroz con cineastas premiados y premiadas anteriormente, y a partir de hoy que vamos a leer las nominaciones de la 12ª edición, pues también esas previas van a venir los y las nominadas con sus películas. As obras favoritas en cine e televisión son Casa en llamas, de Dani de la Orden, e Querer, de Alauda Ruiz de Azúa, respectivamente. Contan con 8 e 7 nomeamentos cada unha. No caso do filme de la Orden, opta os premios a mellor dirección, os mellores actores e actrices secundarios e principais, e competirá a mellor película de comedia, mellor guión e mellor cartel. No caso de Querer, candidata a mellor serie dramática, aparece tamén como nomeada nas categorías de mellor actriz e actor protagonistas, mellor actriz e actor de reparto e mellor guión dunha serie. A gala dos premios Feroz 2025, presentado por la Dani, celebrarase o vindeiro 25 de xaneiro no recinto feiral de Pontevedra. Esta mañá presentábase oficialmente unha nova edición da Simpson 10K. A carreira incluída no calendario oficial de probas da Federación Galega de Atletismo vai ter lugar o 22 de decembro. A día de hoxe, a falta de varias semanas aínda para o peche das inscricións, xa hai anotadas preto de 1.400 persoas. Xa hai data oficial para a Simpson 10K. Será finalmente o vindeiro 22 de decembro. A proba, que chega este ano a súa 13ª edición, foi presentada esta mañá nun acto que contou coa participación do alcalde Luís Soujo e o concelleiro de Deportes Carlos Lorenzo. Un ano máis, con esta xa van 13 edicións,
E esta, bueno, para o Concello, pois é unha edición especial porque recordamos dunha maneira especial a noso antigo Concello de Deportes, Manel Deán, a verdade que un dos impulsores deste gran evento deportivo que temos na comarca e tamén a nivel autonómico. Eu animo a todos os corredores que veñan a disfrutar da Sinxón, a toda a xente que veña, que estea na salida, que estea na chegada, porque non hai nada tan gratificante e tan bonito, especialmente nos últimos metros da Sinxón, que está a xente a un lado de outro, che anime, che aplaude. É dicir, esa chegada tamén é espectacular cando hai moitísima xente, moitísimo público. Entre as novidades deste ano atopamos a aposta que se fai dende a Organización polo Deporte Inclusivo, incluindo tamén o 5 de decembro a partir das 11 da mañá da Sinxón School, unha xornada de ocio e deporte entre os colexios do municipio. A día de hoxe, a falla aínda de varias semanas para o peche das inscricións. Xa hai preto de 1.400 atletas inscritos, entre os que se atopa o propio Adrián Ben, que este ano volverá a padriñar a proba. Bueno, esta é unha proba que vai medrando conforme pasan os anos, así o din os datos, o número de inscritos, que xa vamos máis ou menos por 1.400 inscritos. Bueno, nesta edición o noso atleta invitado volverá a ser Adrián Ben, un rapaz de Viveiro que lle encanta correr en Porto do Son, sobre todo correndo mirando o mar, como di o noso eslogan. Como é costume, o sábado previo á carreira volverá a celebrarse a Feira do Corredor e as probas para escolares e persoas con diversidade funcional. Dende a organización quixeron agradecer o apoio e colaboración de numerosas empresas e tamén o equipo de voluntarios, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder celebrala. As inscricións na proba poderán realizarse a través de M-Sports ou na propia web oficial da carreira, www.sinsondezca.com. Pois así rematamos, xa saben que a actualidade continúa en canalriasbaixas.com, tamén nas redes sociais da tele. E de contado aquí en Canal Rías Baixas, nova edición do programa Orixe e Calidade, centrado, xa saben, nos contidos relativos ao sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí.